Ahora sí. Non sabe un si calar ou seguir, Marcos. O sea, ti cando estás tocando este instrumento non eres o mismo que cando chegas pola porta. Que che pasa aí? Eu entro en trance. Cando me meto neste instrumento, entro noutro mundo, o resto do planeta desaparece e parece que vou nunha nave espacial. Non estou aquí, se estou noutro lado. Es pasa a todo o mundo que escoita, porque debo decir que gustaría empezar a falar antes contigo, non? Pero cando? Non encontras un momento, porque o que che está aportando ese sonido non sei que é. Non sei se te leva ao espacio, si te fai elevar sin sustancia ninguna. É dicir, que non sei que pasa con isto. De vez en cando témolo escoitado, pero este instrumento constantemente chega a cansar ou non? Pois depende da persona. Eu podo estar horas con el tocando que non me cansa. Cánsome corporalmente do esforzo físico, porque ten o seu esforzo, pero si hai personas que lle pode aburrir. É como o reggaetón, por exemplo. Eu non podo escoitar 2 cancións seguidas de reggaetón porque me aturde. Entón, pois depende da persona moito, pero polo xeral a xente agradece moito o son porque relaja. Vivimos nun mundo moi estresante e este instrumento fai moito para relajarse, moito máis que o reggaetón. Bueno, contanos como se chama. Chámase handpan, eu chamolle cariñosamente tambor espacial. Foi inventado en Berna, en Suiza, no ano 2000. É un parente do drum steel, que é outro instrumento moi parecido que se toca no Caribe, pero con baquetas. Este tócase cos dedos. Ten a forma así como nos mostraron as naves espaciales, non? Algo así, non? Tal cual. Eu chamolle tambor espacial justamente porque parece un ovni, non? Parece... Sí. E o sonido, pois, parece que aduce un pouco. E canto costa eso que tes no colo? Pois mira, un de 7 notas, un sencilliño, podeche costar tranquilamente 1000 euros, depende da empresa. Este que teño eu ten 12 notas. Entón, pois, calcúlalle. Si me gustaría nun futuro ter un de 24 notas ou máis, pero claro, estamos falando o mellor de 5000 euros. E é que é máis grande, máis notas máis grande? No, é exactamente a mesma estrutura, pero ten notas moi pequeniñas, notas por debaixo. Este ten 2, podería ter toda a parte de abaixo xa de notas,
e arriba pois con notas máis pequeniñas tamén. Podese facer unha escala natural ou eso non é así, hai que tes que dar con sostenidos, sin sostenidos? É dicir, si das ahora un do, como sona? Eu, mira, vouche dar o do que teño eu. Este é un do sostenido. Esta é a nota dominante deste instrumento porque ven nunha escala, como ben diste. Estes instrumentos afínanse por escalas, esta chamase anacisca. E aquí temos casi todas as notas negras e un si natural que é este. En cambio, o instrumento que tiña antes viña nunha escala chamada Kurd, que ese tiña todas as notas naturales do re mi fa sol, pero non tiña o si, e só tiña un si bemol. Entón, se xuntamos esos dous, temos a octava dun piano. Sería a forma de ter todas as notas para poder tocar calquer melodía. Marcos, con este instrumento, a que rama pertenece? A percusión? Os idiófonos. Pertenece aos idiófonos, igual que, non sei se vistes algunha vez aos tubos, as tuberías. Sí. Pois eso tamén pertence aos idiófonos. Non ten nada que ver co xilófono tamén? No. No, é outra cousa. No, porque o xilófono sona, a ver, sendo de metal, sí, pero este ten un orificio de descompresión polo que sale o sonido, igual que un tubo, máis ou menos, solamente que este ten unha forma de platillo voante. E ti queres que mentres falamos poderlle dar así un airiño por ello? Sí, eu podería facer... Ou perdeste? No, depende do difícil da obra, pero podería dar algunhas notas soltas así sin ningún problema. Mentre estamos falando, o que nos leve. Sí. Mira, tes dedos de darlle a este instrumento, non? Bueno, levo 5 anos desde o confinamento, que foi cando merquei o primeiro que tuven. Levo 5 anos estudiando, fixen un curso na Escola Internacional de Hazpan e, bueno, saquei o título, digamos, e despois seguín estudando eu por libre, aprendendo pois de outros xogadores, non? Que lle chaman de handpan. Xogadores, chamanlle? Sí, players, handpan players en inglés. Eres músico, Marcos? Eu son músico, son batería desde os 15 anos. En Bran traballo en orquestas e agora o día 13 comezamos a ruta. E, bueno, estou en Grupo Bomba, xa fai anos, que son unhas persoas que veñen de Canarias, que fan merengue, cumbia, música para bailar. E, bueno, pois o inverno vou tirando do que podo. Este inverno sigo todavía de vixiante no Pantalán, nocturno, e cando podo, pois, dedícome a estas cousas. E, nada, gravei un disco fai pouco, en Longa Music Lab, que é unha escola nova que hai aquí en Vilagarcía. Os dous nos fixo moita ilusión porque para min era o primer disco oficial que me gravaba nun estudio. A Vicky, que é a encargada, facíalle moita ilusión tamén porque nunca había gravado un Hazpan. Entón, pois, os dous estábamos moi contentos con isto e o resultado foi genial porque me saleu nunha discográfica. Gustoulles unha canción que lles mandei e entón van a sacar o día 6 de junio. O 6 de junio sacan? A miña canción que se chama Mare Tenebrose, de Marcos V. Handpan, que é o meu nome artístico. A casa chamase Moonlife Records. É onde ahora eu creo que un cachiño vamos a poder escoitala, pero se despois nos queremos quedar con esa canción, escoitar esa canción a través de que medio... En todas as plataformas. ¿Sí? Vai a salir en todas as plataformas digitais o día 6 de xuño. E sales tocando solo co handpan ou hai algún instrumento máis, Marcos? No, eu mezclo música electrónica. Por exemplo, esta canción de Mare Tenebrose ten as olas da lanzada. Sempre me gusta meter algún ambiente natural, pode ser un río, pode ser a choiva, neste caso foi as olas da lanzada. Pero predominan durante toda a canción o sonido das olas da lanzada. Sí. É unha canción moi chill out, bastante relaxante, ten moitos toques de electrónica. Aparte, eu utilizo nesta canción un theremin. Que é iso? É un instrumento que parece unha radio, que ten unha antena, e cando ti acercas a man, dispárase o sonido sin tocalo. Utilízase moito en cine de ciencia ficción,
tamén incluso en óperas, en electrónica, música electrónica utilízase moitísimo. Entón dame un aire pois máis moderno do que xa estou facendo para meterlle uns efectiños polo medio. Cada vez que vemos alguén tocando un instrumento destos, a verdade é que nos quedamos ali, que nos quedamos, non sei se univalados, si flotando, pero hai un momento que esta música chega a decir, bueno, xa me sacia, ou depende de quen a escoite, Marcos? Todo depende de quen a escoite. Coñezo algunhas persoas, moi poucas, que non lles gusta a son do instrumento, pero son casos. Hai xente que lle aturde, por exemplo, o sonido da batería. Eu nestes intres, para min a batería é un medio económico. Xa non vexo como antes. Eu a batería antes era a miña vida, pero agora é este instrumento o que vexo como que me aporta a min esa relajación, que ese desafogo. A batería hoxe en día gústame tocala, pero se me dan a elixir, prefería tocar isto, ganarme a vida tocando o handpan. Como empeza esa canción? Vamos a imaginarnos o son de fondo das... Sí, o sea, imaginemos as olas da lanzada, que van lentas e tranquilas, non? Van lentas e tranquilas. E a canción empeza bastante fuerte, digamos, para ser unha canción relajante, porque ten subidas e baixadas ao longo da canción. Canto dura? A canción dura aproximadamente 4 minutos. Podemos escoitar ou unha media hasta onde ti crees que máis ou menos... Sí, eu vouche tocar toda a primeira parte hasta onde hai unha caída, vale. Uns segundos da caída, porque senón quedaría demasiado silencio aquí. Faltaría a música, bueno, o theremin. Vale. Mira, sí. Mira para aí. Estamos escoitando, ti non estás escoitando, pero estamos escoitando unhas olas. Maravilloso. Ahora sí, sí. Pues sí. Imagino más. Perfecto. Vale, empezamos. Vale, pues vamos allá. Despois habla de escoitar, sí. É dicir, isto a partir das 2:30 colgase na página de Radio Arosa, como todos os programas, porque coincide, claro, a xente dice, no, mira, isto estaba preparado. No para nada. En realidad isto era un disco que tiña aí, pero ti estás sin auriculares, eu levos postos, digo, e despois das olas, acaban as olas e parecen unhas gaivotas, aí o sonido, escoitaxe así. Sí, que xusto iba a dicir algo, pero xin déxame calar, que se graven ben, que salgan aí. Non estaba preparado, non? Pusóronse aquí na ventana. Xa.
certo, Pois non, na ventana non minzas ti. Oi, que eu sentinas aquí. Ti sentíchelas por aquí al altavoz. Ai, sí, claro, pues, claro. Vale, Claro, por aquí al altavoz é o que temos aquí. Bueno, a que vexas a imaginación onde leva un. Sí, pois non. É potente este instrumento, Marcos? Sí, embriaga de carallo. Pois, bueno, pois tiñemos aí o recurso ese que pois hai xente aquí moi lúcida, e entonces encontrou ese recurso de poñer unhas olas que despois remataban con esas gaivotas que hasta non sei se viñeron ben para o que acabamos de escoitar. Pareceme impresionante, porque xusto no meu tema escoitanse as gaivotas. Ai, tamén, sí. Polos cascos escoitase Sí. as gaivotas tamén. Sí, hai varios, todo o que dura o tema está gravada esa secuencia no tempo das olas do mar. Tes familia, Marcos? Sí, teño familia en Almería, porque eu nacín en Almería. Meus irmáns, miña nai, tíos. Teño tamén por parte de meu pai, que ele era da illa, familia en Alemania. Na illa tamén teño algo de familia. E despois aquí, pois vivo coa miña sogra, muller e 2 fillos. E que che din cando tocas na casa, non? Sí, bueno, eles... Marquiños, que? Imos parando ou non? Ou que dalle, como é? Bueno, eles están un pouco, digamos, que sí que lles gusta, pero son moitas horas que me paso a veces, entón, pois, casi me botan máis a bronca que aplaudirme, pero bueno, hai que dedicarlle tempo, senón... Pois Marcos Vázquez, tocador deste tambor, como chama el, espacial do handpan, non? Moitísimas gracias por estar connosco. A verdade que foi moi agradable. E a partir de que día vamos a poder escoitalo xa nas plataformas por aí, este traballo? A partir do día 6 de xuño, mediante a compañía Moonlife Records, en todas as plataformas. Queríalle dar un agradecemento a José Calle de Moonlife Records, que é o que me está pois promocionando, e tamén a ti, Eloi, e a todo o equipo que me convidastes aquí a facer a entrevista esta tan maravillosa. Pois o próximo venres xa estamos aí, escoitando xa este tema que lle chamas como? Mare Tenebrose. Mare Tenebrose, de Marcos Vázquez, que o teu nome artístico é? Marcos V. Handpan. Vale, está claro. Pero bueno, buscando Mare Tenebrose será doado de atopar. Pois Marcos, moitas gracias, Moitísimas gracias a ti, Eloi. Moi bons días.